Se algo caracteriza a lembranza antiga Lucus Augusti, son imaxes como esta ou esta. Centos de persoas foron testemuñas das grandes batallas romanas que fixeron as delicias dos que as vían por primeira vez. Primera vez que vengo y muy bien, alucinante, la verdad. E dos que non se perden esta cita ano tras ano. A verdad que cada vez disfrútase máis, cada ano cousas distintas, cada ano pois disfrútase de outra maneira, pero sempre disfrutamos moitísimo. Os asistentes viviron con emoción as diferentes probas, aínda que coincidan a hora de escoller cal foi a que máis lles gustou. La parte del circo que más me ha gustado probablemente haya sido las carreras de cuadrigas con los caballos y eso. Ha estado muy bonito por ver a los caballos correr y la verdad que muy bien. La carrera espectacular. Quizás que a última, máis emocionante, pero bueno, as das carreiras tamén é moi interesante. A min a carreira, por suposto. Outra cita inexcusable é o desfile das tropas e as tribus, que congregou a romanos e castrexos, grandes e pequenos, nas inmediacións da muralla. A mí me encanta especialmente porque el año pasado no pude venir, y entonces me encanta especialmente, y más con estos dos. Está todo o mundo involucrado, todo o pueblo, aparte moito turista, está moi logrado a decoración, todo. Un desfile no que os grupos se preparan para dar o mellor de sí, dispostos incluso a montar toda unha festa. Queimamos uns libros, facemos bodas e esas cousas. Non quixeron perder tampouco este encontro xentes vidas dos confíns da Hispania. De Barcelona. Soy de Madrid. Vimos desde Santiago. De Alicante. Porque Lugo arde e queima máis ca nunca.